Seguimos desde el Estadio Municipal de Riazor, este trofeo Xoán Acuña edición número 16, un triangular, tres partidos de 45 minutos, llevamos xogados dos, vai a principiar o terceiro que enfronta o Deportivo e o seu filial, e precisamente co adestrador do Deportivo B está a nosa compañeira Isabel, con Tito Ramallo. Así es, estamos con Tito Ramallo e vamos a ver agora partido case que fraticida nun ano no que a canteira do Deportivo ten moita importancia. Sí, a verdade é que as circunstancias nos están poñendo un pouco en primeira línea. E bueno, o máis importante é que os chavales van dando a cara. A verdade é que para min o partido que fixemos contra a Birmingham, eu penso que é para estar contentos, porque non nos chegaron a portería, nos meteron de penalti, e mira, eu penso que foi bonito. E agora, bueno, entre irmáns, vamos a decir, vamos a chegar a final. Os teus xogadores trataron de ti a ti, os xogadores ingleses. Sí, a verdad que eu estou moi contento, ¿no? Sobre todo nas disputas, que eles son xente moi grande, dura. Bueno, si analizas un pouco esos 45 minutos, eles pues, chegaron facendo penalti por primeira vez a nosa portería. Estamos falando dun equipo de terceira con rapaces moi xóvenes que foron capaces de conter polo menos o Birmingham. Tito, supoño que para ti será unha ledicia ter a xogadores do teu equipo cos maiores, cos irmáns maiores co Deportivo, pero tamén ás veces dirás, bueno, faltan mes xogadores, hoxe tes a tres xogando co Deportivo, como levas? Ben, e oxalá que sean moitos máis, non? Realmente o objetivo dunha canteira é que no primeiro equipo haya moitos xogadores de baixo, entón sempre que un xogador debuta ou xoga ou participa co primeiro equipo, eu penso que é unha vitoria non só do Fabril, sino de toda a xente que ahora mismo forma parte do fútbol base, que cada vez somos máis, e que o Deportivo pois agora vai a tratar con moito máis mimo, non? Pois moitas gracias, Rava, por ese traballo cos máis pequenos. Vale, a vos. Tito Ramallo, un adestrador que ten este ano, pois que terá este ano moito protagonismo, porque Caparrós xa o dixo dende un primeiro momento, apoiará a canteira, sacará os xogadores do Fabril cando así o crea con 20, e ademais di que non lle templará o pulso cando teña que facer. Un Deportivo B que cumplirá con esta súa quinta temporada consecutiva na terceira división. Desde o ano 2000-2001 non milita na segunda división B, naquel ano descendía un equipo que a mediados dos 90 a piques estivo de subir incluso a segunda división A. O ano pasado non se meteu na promoción de ascenso a segunda división B, algo que se fixera nas dúas temporadas anteriores. O Fabril está prácticamente obrigado polo nome a estar entre eses catro primeiros equipos da terceira división. E veremos o que fai este ano. As incorporacións, pois xa vimos no primeiro partido a Rubén Méndez, un xogador chegado do Lalín. Xa vimos a Rubén Rivera, do Laracha, Iago do Laracha. Outra incorporación é a de Senel. Xa falábamos con anterioridade deste xogador de Baiona, formado na canteira do Real Clube Celta, e que hoxe, ao igual que Iván Carril e que Ramón Gómez, que van a estar, polo que vemos, a cabalo entre o primeiro e o segundo equipo, Senel vai a ter a oportunidade de xogar minutos, pero co primeiro equipo. E aí temos o porteiro, outro home que estaba no equipo juvenil a temporada pasada, Ian Mackay. Ese o banco do irmán pequeno do Deportivo B. Dicir que o Deportivo ten vantaxe neste Xoán Acuña. O primeiro partido ganaba o Birmingham por 1-0, un solitario gol de penalti conseguido por Michael Force a altura da media hora. Foi do único xeito no que o Birmingham puido derrotar o Deportivo B. Penalti ademais duvidoso cometido sobre Emil Heskey. No segundo partido, o Deportivo encarrilou ben pronto o encontro. Aí ten a Tito Ramallo falando co colexado Bernardino González, posiblemente dese penalti sobre Heskey. No segundo partido, o Deportivo pasou por riba do Birmingham, sobre todo nos primeiros 15 minutos, nos que conseguiu dous goles, os goles de Luque e de Momo. E con este resultado, aínda que o cadro de Joaquín Caparrós perdese por 1-0, seguiría levando igual o trofeo Xoán Acuña. Así pois, é improbable que perda e o equipo B o que se vai a enfrentar, pero para que o Deportivo B curiosamente ten opcións de levarse o trofeo, pero todo pasa
porque gañe por 2-0. Ao final non van facer falta os lanzamentos desde o punto de penalti. Aí o Birmingham foi o mellor nas dúas roldas, xa de gañar o Deportivo B e volveu xa a gañar o Deportivo A. Deportivo que estivo especialmente desatinado desde os 11 metros, pois fallou 3 dos 5 lanzamentos, gañou o Birmingham 2-3. E imos ver o que nos depara este partido, cando menos peculiar, entre un conxunto A e un conxunto B. Velaí teñen o presidente deportivista, o presidente destes dous equipos, Augusto César Retoiro. Oficialmente podemos lembrar unha final da Copa do Rei tamén entre irmáns, alá polo por principios dos 80, cando o Castilla, o filial do Real Madrid, chegara a unha final da Copa do Rei e se enfrontara co Real Madrid A. Despois, incluso é raro que se produzcan este tipo de enfrontamentos entre dous equipos afiliados. Xa saen os xogadores do Deportivo, que estiveron uns 10 minutos no vestiario. A formación que presente Joaquín Caparrós vai incluir os homes que se quedaron no banco durante o anterior partido, os anteriores 45 minutos. Así pois, teremos a oportunidade de ver a Munúa na portería, teremos a oportunidade de ver no centro da defensa Pablo Amo, que xogará no lugar de César, a Jesús Muñoz no centro do campo no lugar de Momo e a Senel na punta do ataque. Un Senel que, segundo nos indican aquí na formación, e entrar no sitio de Luque, pero Luque acaba de entrar co resto de compañeros. Bueno, haberá que ver cal é a formación definitiva do conxunto deportivista. Vai principiar de un momento a outro este terceiro partido, o partido que pecha o triangular que decide o trofeo Xoán Acuña. Ese que teñen Ramón Muíño, ao final vai a poder disfrutar de 90 minutos co primeiro equipo e o seu a súa estrea. O xogador que no Deportivo B alterna a posición de lateral esquerdo ca de interior. E que tamén pode ter a confianza de Joaquín Caparrós. Aí está Bernardino dando ok, sacará o Deportivo B, Xapón en movimento, o balón neste derradeiro partido do triangular. Tocou David Rey, xoga pola esquerda Dani Cancela, recibía o balón, era Pepe, foi o Chan, a falta cometida por De Guzmán. Sacou rapidamente o Fabril, polo a denominar así, para que sexa máis sinxelo distinguilos. Na banda dereita Moreiras, o centro deste, despexa novamente o canadiano De Guzmán, co balón a Cuña, loita con Alex. Outra vez tocou De Guzmán, eleva a pelota a Cuña. Non puido facerse co esférico Valerón. Pelota colgada área, despexa Juanma. Moreiras con Rubén Rivera. Presionado Luque, a piques de cometer falta Luque sobre Rubén Rivera. Toca Carlos Pita. Apertura cara a Borja, outra vez a parede de Borja. Superou a Ramón, o centro de Borja, a piques de chegar a Rubén Rivera no segundo pau. Curtou Pablo Amo. Primeira acción de ataque pro Fabril. 0 centro de Borja, estaba no segundo pau Rubén Rivera con De Guzmán. Chegou antes Pablo Amo. Por aí teñen a Rubén Rivera. Un córner favorable ao Fabril. Despexou a Cuña. A pelota sairá de banda, pero favorable ao Deportivo. Tocou coa cabeza Borja. Ramón.
Ramón. Apertura cara a Jesús Muñoz. O control de Jesús Muñoz. Superó a Dani Cancela. Baise Jesús. O centro área. Curta Antonio. Toca Alex. Dani Cancela. O que recibe Iago. Na banda estaba Pepe. Foi obxecto de falta. Xogador do Conxo, Pepe. Carlos Pita. Con Alex. Meteu nun lío a Alex. Carlos Pita. Recupero Deportivo. Jesús con Valerón. O pase para Luque. O balón de Luque foi serie demasiado longo. Tivo dúas opcións. Tirar ou canear a Macai. E finalmente o balón que se lle perdeu pola liña de fondo. A xogada parecida a que lle deu o golo Deportivo no partido anterior diante do Birmingham. Ese pase o co cara Luque, daquela caneou o porteiro e marcou a porta baleira. Desta non puido facer o mesmo. Perdeu o balón Pepe, recupera Ramón. Deixa Ramón para Cuña. Xoga con De Guzmán. Apóyase en Pablo Amo. Sairá a Cuña. Con Víctor De Guzmán. En profundidade ten a Iván Carril. Esenel, vai a carreira de Esenel. O centro directamente ás mans de Macai. Moreiras perdeu o balón. A recuperación de Víctor. E outra vez a pés de David Rey. Carlos Pita. Con propio Moreiras. Móvese ben Pepe. Foi o chan Juanma. O caneo de Pepe. Era a falta de Juanma. Da lei da vantaxe Bernardino. Centro de Moreiras. Cara o segundo pau. A pique se estivo de marcalo Deportivo B. Con ese remate cruzado de Iago. Estaba completamente libre de marcaxe no segundo pau Iago. E o balón que se lle foi moi cruzado. Un xogador que ten un extraordinario golpeo coa perna esquerda. Recupera o Fabril. Está a crear problemas. Volve a repetir a boa imaxe que ofrecera no partido diante dun equipo de toda unha Premier League. E agora diante dos maiores tampouco saen amedrentados. Houve falta de Pepe sobre Jesús. O que quedou no banco non era Luque, senón que era Iván Carril. E o erro na formación que nos facilitaron para este último partido. Pablo Amo con Jesús. Valerón. Ramón, el longo para Jesús. David Rey tocou coa cabeza. Volve a recuperar Jesús Muñoz. Vai entrar na área. Foi o chan David Rey e forzou o córner. Córner favorable ao Deportivo. Neste minuto 6 de encontro. Co Birmingham foronse os aficionados ingleses que eran os que máis cor lle estaban poñendo a este trofeo a Cuña. O remate coa cabeza foi de Pablo Amo, directo ás mans de Ian Mackay. Sacou o porteiro directamente cara a carreira de Rubén Rivera. Doese dun golpe na súa faciana Rubén Rivera. Manda o balón fora Ramón para que sexa atendido o seu compañeiro. Devolverálle o balón o equipo dirixido por ese home que teñen de costas, por Tito Ramallo. Ramón con Juanma. Este para Jesús Muñoz.
na banda dereita, Julián de Guzmán. Jesús Muñoz, o caneo, foise de dous homes, intentaba irse dun terceiro, cortou a pelota, Iago, deixa Rubén Rivera, para Moreiras, David Rey. Cambio total de David Rey, recuperou o Deportivo. Valerón, está a ver moitos erros nestes primeiros minutos do último partido do triangular. Rubén Rivera, Moreiras, agora o que curte o Touro Acuña, indica falta o colexiado. Despois intentou o lanzamento directo desde 65 metros Albert Luque, pero a xogada xa estaba invalidada. Na xogada xa balón parado, aí ponse a calidade de Carlos Pita. Pouco lonxa na posición para intentar o disparo directo para sorprender a Munúa, pero polo perfil que están a tomar os xogadores do Fabril, incluso poderían intentar. Falan Alex, Iago e Carlos Pita. Pode ser Pita coa perna dereita ou Iago coa esquerda. O centro de Iago, a caída de Antonio. Pedía penalti Antonio, non indica nada Bernardino González Vázquez. O balón botando na frontal. Se barullo na frontal da área e finalmente consegue sacar o contragolpe o Deportivo. E un 3 para 4. Tocou Luque para Senel. Remate de Senel. Pedía lle Valerón. Pase o pé, buscou a fortuna no disparo Senel e foi paseniñamente ás mans de Macai. Co balón Pepe, Moreiras. Tocou Alex, anticipa Pablo Amo a Rubén Rivera. O chan Alex, leva o balón Luque. Acuña, agora é Borja o que curta, recupera outra vez Acuña. Vai a deixar a pelota para José Manuel Lafuentes en él. Non se puido ir de David Rey e despois recibiu a axuda de Rubén Rivera. Tiña o plano curto de Senel. Retrasou para Acuña. Amortigua coa cabeza Valerón, o despexe de Dani Cancela. Pablo Amo con Luque. Está a ter menos espazos, menos facilidade o Deportivo. Agora aí fora de xogo de Albert Luque. Está a ter curiosamente menos espazos que diante do Birmingham. Por lo menos no que estamos a ver nestes primeiros 10 minutos. E atención, porque no banco do Deportivo vais a producir un cambio. Vai a volver a entrar Iván Carril. Deixou no 10 minutos a maiores no banco. E volverá a sair Iván Carril. Ramón pedía o balón outra vez do Pe Valerón, buscou o pase en longo Ramón, agora o que se equivoque David Rey e o que marcha é Luque. Volverá a ter aí uns bons 30-35 minutos Iván Carril. Sacou de banda Ramón, retrasou para Juanma. No centro Pablo Amo, máis a dereita Julián de Guzmán. Toca para a carreira de Senel, olla a velocidade de Senel con el Antonio. Meteulle o ombreira Antonio, cargou legalmente a Senel e deixou que o balón se perdese pola liña de fondo. Voz central Antonio, pero que a oportunidade pode estar chegando tarde. O dicíamos, o igual que Dani Cancela, xa son maiores de 23 anos. Poden rotar entre o primeiro e o segundo equipo.
Jesús Muñoz. Era Víctor, o pase cara a Valerón. No han podido controlar Juan Carlos Valerón. Está ya faltado toque o canario. Yo vimos ya anterior encuentro, fallando pases que acostuma a interpretar a perfección. Aquí fallando controles que no debería errar. Hubo falta cometida sobre Iván Carril. Tito Ramallo mandou facer exercicios de quecemento a dous dos seus homes. Xa no primeiro partido, a pesar de seren solo 45 minutos, fixo tres trocos, Tito. Agora tamén moverá o banco. O balón queda rexeitado, boa saída de Macai. Arriscou para quitarle o balón da cabeza a Jesús. E ao final mandou o balón a saque de banda. Este porteiro de orixe escocesa. A xogada do Deportivo na frontal. O caneo de Jesús. E mandou fora o remate desde a frontal. Era unha boa posición para Jesús Muñoz. Pero finalmente o seu remate non atopou porta. Foi unha boa opción, a primeira boa opción para o Deportivo. O Fabril xa tivo unha ocasión clarísima nas botas de Iago, que rematou fora. Ollo a Valerón, o pase a Víctor. Tocou o xusto Dani Cancela. David Rey con Borja. Moreiras. Recibe Pepe. Intentaba xogar outra vez con Moreiras, o que toque Alex. Pita. Protexe o balón Iago, pedía falta de Víctor, recuperou Víctor. O desmarque de Senel e a falta de Carlos Pita sobre Víctor. Primeiros 14 minutos de encontro. Seguen a empatar a cero Deportivo e Fabril. Toca a Cuña. Para Iván Carril. Vense cara ao centro Iván Carril, recibe Jesús Muñoz. Ten o balón a Cuña, o pase cara a Senel, non hai fora de xogo. Ergue a cabeza Senel, sí que hai fora de xogo. Estamos a ver esa nova regra na sinalización do fora de xogo, que ata que toca o balón o home implicado en posición antirregulamentaria, os asistentes non erguen a bandeirola. Xa vimos nunha acción anterior de Dani Cancela, e agora nesta na que estaba implicados en él. Esperan un pouco máis os asistentes. E iso pode levar a algunha confusión. De feito, estaba lle a recriminar a posición adiantada o xogador do Fabril, Alex, a Bernardino, que seguro que lle deu unhas explicacións semellantes. Anticipouse Pablo Amo a Pepe. O saque Dani Cancela. Ven a recibir Iago. Cortou a Cuña. O chan Dani Cancela. Intentaba sair dese barullo de homes Pepe, que non consigue Dani. Dani é sen diagonal, moi difícil, aí entre tres xogadores do Deportivo. Cuido sacar o balón de Guzmán para Víctor. No centro Jesús Muñoz. Recupera Pepe. O pase en profundidade cara posicións de dianteiro do Fabril. E a saída pola banda esquerda do Deportivo. Ramón. Toca Ramón para Iván Carril. O chan Borja. Curtou Borja. Rubén Rivera non puido irse de Juanma, un defensa moi duro, moi expeditivo, e mandou o balón a saque de banda. Hai falta agora de Jesús Muñoz, falta cometida sobre Rubén Rivera. Sacará Carlos Pita. Deixa Pita para Pepe, e hai falta cometida por Ramón.
Pita que está casi a facer a pretemporada por completo co Deportivo. Son moitas as sesións nas que traballa co primeiro equipo. Este medio centro do Deportivo B, xogador que o ano pasado foi o primeiro no que abandonou a categoría de juvenil e que debe ser todo un referente na terceira división. Sacará Iago, non sei, Carlos Pita, o balón cara ao primeiro pau, revólvese Pepe, vai a curtar Ramón e o Touro Acuña. Senel, Senel Ochan, deixaba lei da vantaxe Bernardino, esperou ata ver se Iván Carril chegaba ese balón, como fixo antes David Rey, indicou a falta con anterioridade. Acuña para Jesús Muñoz, máis na banda de Guzmán. Correcto defensivamente, pero ainda non vimos ninguna incorporación o ataque de Guzmán nesa nova demarcación de lateral dereito. Ramón con Iván Carril. Agora si se vai o ataque Ramón. Tirouse o Chan Moreiras. Sacará Ramón para Juan Carlos Valerón. Revólvese Valerón. Hai falta cometida por Pita. Tentaba sacar con rapidez Valerón e o que fai é forzar o cartón amarelo para Carlos Pita. Evitou o saque rápido da falta Pita. Esa xogada no regulamento está especificada como amonestación. Sacará a falta Acuña. O remate entre outros Juanma, moi curto ese lanzamento de Acuña, curtou Alex. Toca Coxeón Jo Ramón, vai chegar a Jesús Muñoz, buscaba carreira de Senel, a dirección do dianteiro foi contraria do balón e chegou paseneiamente ás mans do porteiro do Fabril. Xogou xa con Dani Cancela, apóiase en Iago, ven a recibir Pita. Agora toca Alex, impreciso Dani Cancela. E saca de banda o Deportivo. Dos tres partidos, pode que este último este a ser o de menor ritmo. A verdade é que quedamos gratamente sorprendidos co anterior, co segundo encontro, co que enfrontou a Deportivo e Birmingham, onde vimos sobre todo un Deportivo moi ambicioso, un ritmo de xogo moi alto. Lembren que o Deportivo se fará con este trofeo Juan Acuña gracias a esa victoria por 2-0, ainda perdendo por un gol de diferencia. Ata o de agora non hai quen de superar o seu propio filial, o Fabril. Puido xogar Senel con Valerón. Mandou a saque de banda Ramón. O toque era de Moreiras. O saque Borja. O exxogador do Bergantiños en longo cara Pepe. Corre Rubén Rivera. Deixa para Gustavo Munúa. Momento ninguna aparición, ninguna intervención de Gustavo Munúa. Subió un disparo a porta do rival e este marchou. Perdeuse a dereita da súa portería, a esquerda da súa portería. De Guzmán, novamente con Munúa, presión do Fabril. Toca Munúa para Pablo Amo. Pablo Amo topouse coas costas de Iago. E non está a ter claridade de ideas o Deportivo. Agora é Víctor o que abre para Ramón. Pensou primeiro en mandar un pase en longo cara a Senel, despois decidiuse por xogar con Iván Carril. Toca Pita. Ramón con Juanma. Deixa Juanma para de Guzmán. Vais a producir un troco entre os xogadores do Fabril. Entrará de novo Efrén.
Efrén novamente, xogarán a punta do ataque. Vamos ver se sustitúe, igual que no primeiro partido, a Rubén Rivera ou cambia home sustituído Tito Ramallo. O control de Iván Carril. Estaba en fora de xogo. O menor dos irmáns Carril. Seu irmán que marchou tras ringleiras do Atlético. Ainda que empezará xogando no Atlético B. Será Iago o que saia do campo. Pois Iago, o que tivo a mellor oportunidade deste partido, nos 22 minutos e medio que levamos, entra no seu lugar Efrén. E tamén se vai a producir un troco no Deportivo. Será Momo que entre, imos ver quen é o xogador sustituído. Iván Carril con Jesús Muñoz. Tocou Efrén, o balón chegou ya a Cuña, cedeu para Pablo Amo. Pois será Víctor o xogador do Deportivo que abandona o terreno do xogo. Víctor que xa disputou os 45 minutos anteriores. Si pois Víctor que vai acumular prácticamente 70 minutos. Está a repartilos Joaquín Caparrós, de momento aguantan do equipo inicial de Guzmán, Juanma, Ramón, Acuña e Juan Carlos Valerón. Será precisamente Valerón o que reciba o brazalete de capitán. Pois se Víctor entrou Momo. Temos que lembrar que dentro dunha semana comezará aquí mesmo en Riazor, no estadio de Riazor, o Teresa Herrera, un torneo que traerá este ano o Peñarol e o Nacional, que se enfrentarán co Deportivo. Será tamén de tres equipos, o Teresa Herrera, xa fora hai algúns anos, ainda que non será un triangular, xogaránse un partido todos contra todos. Tres días de competición. E pode haber máis que palabras. Xa sai habitualmente no campeonato uruguayo entre dous eternos rivais, os dous grandes do fútbol uruguayo. E tamén as pode haber aquí no Teresa Herrera entre Nacional e Peñarol. E vou o balón pita, o pase cara a Efrén, curta Ramón. Toca Pablo Amo. Momo. Pide Valerón. E o que recibe... Valerón non puido apoiarse no Touro Acuña, recuperou o Fabril, Efrén coa cabeza de Guzmán, vai a curtar Moreiras, finalmente puido levarse o balón Iván Carril e volve a empezar a xogada o Deportivo desde a súa área con Ramón Valerón. Entre líneas Juan Carlos Valerón, outra vez non estivo atinado no pase. Efrén. Leva o balón Moreiras, ese Rubén Rivera. Puxo nun apreto a David Rey, que tivo que sacarse o balón prácticamente de enriba, como boamente puido, e chegou as mans de Munúa. E outro ataque que empeza o Deportivo, ainda que non está a ter claridade de ideas do centro do campo cara a dianteira. Agora o recurso é buscar a carreira de Senel. O caneo de Senel. O centro de Senel. O remate de Valerón e a intervención de Macay. A mellor xogada de ataque do Deportivo neste partido diante do Fabril. O centro de Senel e o remate de Valerón, o que lle faltou dirección. Tocou o propio Valerón para Momo. Momo na carreira con Borja. O centro de Momo coa esquerda, o despexe de Dani Cancela, Jesús Muñoz. Toca a Cuña. Para de Guzmán. Recibe Iván Carril. Intentaba irse Iván Carril de Dani Cancela. Haberá saque de banda pro el do Deportivo, este a xogada anterior. O centro de Senel. E o remate coa cabeza de Juan Carlos Valerón.
quedan menos de 15 minutos para que remate este encontro único, por un momento no que non hai goles. Houve que esperar 33 minutos para velos no Birmingham Fabril. Chegaron moi pronto no Deportivo Birmingham, dous goles nos 10 primeiros minutos. E aquí estáse a resistir. O gol. Pode ter unha boa oportunidade o Deportivo nesa falta. Falta un pouco escorada, pero que pode ser boa pro perfil de lanzamento de Acuña. Tamén hai 4 xogadores na área. O lanzamento de Acuña directamente a porta, tocou na cabeza de Álex Bergantiños, volve Acuña, o balón na frontal, o remate a reviravolta de Pablo Amo, demasiado alto. Outro lanzamento do Deportivo, desta volta foi de Pablo Amo, marchou demasiado alto. 28 minutos do segundo tempo. Empatan sen goles Deportivo e Fabril. De momento, o Xoán Acuña sería outra vez pro Deportivo. Dixose con 9 das 16 edicións, sería o 10º trofeo Xoán Acuña que ven as vitrinas do cadro deportivista, que lembren levaba desde o 2002, cando se impuxo por 4 goles a 1 o Hannover, sen facerse con este trofeo. Aquel Hannover dos Jaime, de Fernando e de José Manuel, que estiveran cedidos ali unha temporada. Despois, no 2003, levou no Oporto, que aquel ano sería campeón da UEFA, e o ano seguinte campeón de Europa. E a temporada pasada, toque ollo a Ramón, Ramón mete en área, Ramón marca o primeiro gol do partido. Teñen a Ramón. Gol, por certo, moi aplaudido entre o público de Riazor. Xogando os primeiros minutos co Deportivo, co primeiro equipo. Incorporación ao ataque, esa perfecta triangulación. O pase de Juan Carlos Valerón. E o lateral esquerdo en posicións ofensivas que sobe o primeiro tanto o marcador. Por lo menos xa temos goles nos 3 partidos. Un Ramón que a temporada pasada co Deportivo B anotara 3 goles no campeonato de liga, disputara 33 partidos. Perdeu o balón Alex, recupera o propio Ramón, Juanma. Unúa. O balón ía cara a Iván Carril. Meteu ben o corpo Dani Cancela. Alex. En longo Alex. Tocou lleno calcañar a Efren. Iván Carril para Senel. Senel xoga con Valerón. Tocou cabiqueira da bota Valerón. O pase en profundidade cara a Senel. Cometeu falta sobre Antonio. Houve falta de Senel. Pasamos xa o minuto 30 de partido. Menos de 15 para que remate este trofeo Xoán Acuña. Intentaba controlar ese despexe de Juanma. Momo. Non puido deixarlle a pelota no pé a Valerón. David Rey. Con Borja. Deixa Borja para Moreiras. Volve a tocar o interior dereito do Fabril. Agora era Borja o que pelexaba con Ramón. E houve falta anterior cometida por Jesús Muñoz sobre Alex. Aí teñen a repetición da infracción de Jesús Muñoz. Vai sacar Carlos Pita. Tiñan en imaxe a Gustavo Munua. Con Borja tamén é a pelota en xogador deportivista. E vais a producir un novo troco no Fabril. Sairá Xavi Seco e abandonará o terreo Rubén Rivera. Vai ser Rubén Rivera o dianteiro centro.
verdade é que non tivo moita fortuna, pelexou moito ao longo dos minutos que estivo nos dous encontros, pero non tivo fortuna de cara a gol. Dispuxo dunha boa oportunidade no primeiro encontro diante do Birmingham, pero non chegou por ben pouco a rematar coa cabeza un envío de Iago. Pablo Amo con De Guzmán, o caneo de Iván Carril, Acuña, na banda está Momo, foi selle por un pouco ese envío de Acuña a Momo, que xa entraba en diagonal. Borja, picoulle a vida ao seu porteiro, a Macai, vai a tocar coa cabeza Moreiras, e Acuña, este sí que non se complica, e cedelle o balón ao uruguaio Gustavo Munua. Pablo Amo con Juanma, outra vez Acuña, tocou de costas en el Momo, no centro Valerón, o caneo de Juan Carlos Valerón, e a falta cometida por Antonio, unha falta que está nunha boa posición para intentar o disparo directo. Aí pon o balón o Touro Acuña, tamén está perfilado Momo, preto do balón Juan Carlos Valerón, pero con case total seguridade a pelota vai ser para Acuña. 34 minutos do partido, disparo de Acuña, tocou na barreira, verá córner, saque desde o Curruncho pro Deportivo, que vence por 1-0. Gol marcado por Ramón hai apenas uns minutos. Un Deportivo que nestes momentos é o propietario dese trofeo de verán. O balón de Momo quedaba rexeitado, puido chegar Pablo Amo, o control de Pepe, tocou Dani Cancela buscando a Xavi Seco, estaba en fora de xogo, pero o balón marchou directamente fora. De Guzmán, non está ningún dos dous centrais no sitio, ten que ocupar esa demarcación Acuña, apoiándose en Ramón, perdeu Momo, a recuperación de Moreiras. Efren na banda dereita, o caneo de Efren diante de Ramón, intentaba levarse o balón Moreira, se o que despeixe Pablo Amo. Pasamos minutos, son menos de 10 pro final do partido, final deste triangular que enfrontou a Deportivo, Deportivo B Birmingham. Xogada persoal de Alex, que forza o córner, a intentar marcar cando menos un gol o Deportivo B, o Fabril. Unirse de Baleiro dos dous partidos. Sacará desde o Curruncho Carlos Pita. Viña a recibir en curto Xavi Seco, saca directamente Pita. Tocou coa cabeza Acuña, o que recolle o rexeite Borja. Con el Senel. Perdeu o balón Borja, recupera Jesús Muñoz, toca Iván Carril, foixelle un pouco, controla Iván Carril, aínda que se refai, ten a súa dereita Juan Carlos Valerón, ergue a cabeza Valerón, o apoio de Julián de Guzmán, apareceu en ataque de Guzmán. E Tito Ramallo, que continua a preparar trocos, será Madrigal o seguinte xogador do Fabril que salte o terreo de xogo. Madrigal, cando menos, disfrutará duns minutos sobre o césped de Riazor. O centro de Momo, directamente cara a posición de Xavi Seco. Fallo desmarque Efrén, o que recibe Alex. Devolveu para Xavi Seco, perdeu a pelota. A saída do Deportivo, coa incorporación de Pablo Amo. Valerón mandoulle un... era moi bo paseo de Juan Carlos Valerón a Pablo Amo. A carreira de Pepe, recuperou Acuña, estivo rápido Acuña. Monúa con Ramón, non pode chegar o lateral do Deportivo.
Favorece ese saque de banda o Fabril. Farao Borja. Emel Aibai o Troco. O que se vaya Carlos Pita. Entra, no sé, un lugar, Madrigal. No participará Madrigal. Era o único dos xogadores do Fabril que non xogara cando menos uns minutos. E si o fai neste derradeiro partido, control de Valerón. A carreira de Iván Carril, agora si o pase medido de Valerón. Iván Carril, e o gol de Senel. O pase de Valerón medido en profundidade cara a Iván Carril, este foi xeneroso. E Senel empurrou na liña de gol. Permite ya a Senel estrenarse no marcador co Deportivo. Vai a pase de Valerón, despois a carreira de Iván Carril. Aí teñen o pase, doulle a forza xusta para que non chegase Dani Cancela e que Iván Carril puidese asistir a Senel. E curiosamente os dous goles do Deportivo deste partido os marcaron xogadores do Fabril. O primeiro Ramón, a altura do minuto 29. E agora marca Senel. Estamos no minuto 38 e medio. Con este gol, por se non estaba suficientemente claro, xa deixa visto pra sentencia o Juan Acuña, o Deportivo da Coruña. O Deportivo A venceu os dous partidos e ata o de agora polo mesmo resultado. Os dous por 2-0. Houve falta de Xavi Seco sobre Iván Carril. Toca Ramón para Momo. Jesús Muñoz. Novamente Momo. E a poucos minutos para a final deste trofeo é a primeira vez que vemos Joaquín Caparrós tranquilo no banco. Jesús Muñoz. Novamente con Momo. Xogando pola esquerda o canario. O caneo de Momo. Intentaba irse en velocidade de Moreiras. Reaccionou ben o interior. O apoio de Ramón. Centro de Ramón tocou en David Rey. E a piques estivo de sorprender a Ian Mackay. Tiñan a David Rey. Un toque involuntario. E o balón que petou pola parte de fora do barrón. Ese Ramón, home que chegou ata a liña de fondo para sacar o centro. Ora no córner, tocou Mackay. A volea era complicada de Acuña. Segue o ataque do Deportivo. Apertura de Senel Caramomo. E o centro que se perdeu directamente por fora. Estivo atinado Momo no seu lanzamento, no seu envío cara a área. Mackay de cabeza a Acuña. Non chega Senel. Si o fai Madrigal. Novamente o porteiro apoiase en Borja. Toca en longo Borja. Carreira de Fren. Vai a sair da súa área Munúa. Primeira vez que ten que intervir o porteiro Gustavo Munúa. No centro, disparo directo. Rexeitou en Acuña. Valerón. Anticipouse Antonio Asenel. Dani Cancela. Era Xavi Seco que buscaba o disparo. Moi lonxano ese lanzamento de Xavi, directamente fora. Tiñen na imaxe a Madrigal, o último home en incorporarse ao partido. Os últimos prácticamente 3 minutos e medio de partido, 3 minutos e medio de trofeo. Trofeo Xoán Acuña. E se vai a levar o Deportivo por 10ª ocasión. A pelota que queda para Efrén, o caneo de Efrén.
Muñoz. Tocou en Pepe, sacará de porta Monoa. Esgotándose os minutos, xa pasamos do 42. E isto visto para sentencia. O Deportivo, este triangular con dúas victorias nos dos partidos. De momento... Ten a verdade a vista posta máis no próximo martes, día no que se disputará o partido de ida desa final da Intertoto contra o Olympique de Marsella aquí en Riazor. Joaquín Caparrós que lle deu descanso os 11 homes que xogaron o pasado mércores diante do Newcastle, non participaron neste torneo. Molina, Manuel Pablo, Andrade, Romero, Capdevila, Scaloni, Duscher, Sergio, Rubén, Tristán e Munitis. A moitos deles vímolos pola bancada e polo céspede de Riazor. O centro, remate de Pablo Amo, as mans de Macai. Tamén vimos a Colochini, que aínda non debutou nesta pretemporada. Tentamos falar con el ao longo deste partido, pero non foi posible. Colochini levaba man a rodilla e lembrábanos que estaba lesionado e que, polo tanto, prefería non falar. Xoga Momo. Pide Jesús Muñoz. A banda ten a de Guzmán, apóyase en Iván Carril. Viu a incorporación de Guzmán, non había clara Iván Carril. Recupero Fabril con Efrén. O centro Pepe. A pelota cara a Moreiras. Alex. Outra vez Moreiras, o centro deste. E chega o gol do Fabril. Canto menos puido facer un gol. Un gol que aplaude o propio Joaquín Caparrós. A xogada de Alex, o centro de Moreiras. E o remate de Efrén que lle gañara as costas a Pablo Amo. Goles en todos os partidos, un no primeiro, dous no segundo e tres no terceiro. Ese a repetición do tanto, pode seguir con alegría o filial deportivista con ese gol da honra marcado por Efrén. E chegaba no último minuto de partido. Xa estamos no 44 e 45 segundos. Non cremos que Bernardino González Vázquez engada moito a este encontro. Xoga Antonio con Borja. Alex recupera Momo. Ainda pode haber unha última oportunidade pro Deportivo. Pois si, parece que vai engadir tempo, dous minutos de novo para rematar este trofeo Juan Acuña. Houbera prácticamente interrupcións neste último partido, pero está abonado Bernardino González Vázquez a estes dous minutos de tempo engadido. Jesús Muñoz con Juanma. Na banda Momo. Tocou para Valerón. A presión de Alex. Sacará Ramón, apóyase en Momo. Este con Juanma. Vai a dormir o balón o Deportivo. Este minuto e 10 segundos que queda para o final. Toca Jesús Muñoz para Juan Carlos Valerón. Entrando pola esquerda Valerón con el Borja. O centro de Momo, bo centro, remate de Senel, as mans de Ian Macai. Puido conseguir Senel seu segundo gol, a conta particular. O rematar ese centro de Momo. Ramón, con Juanma. Pablo Amo, baixe de Pepe, Pablo Amo. Jesús Muñoz con de Guzmán. Foi o chan de Guzmán, houve falta. Ese a repetición da última oportunidade para Senel. O centro que lle puxo Momo, chegou moi forzado Senel. Non puido darlle forza ao remate. Estamos xa 15 segundos para chegar aos 47, para cumplimentar eses dous de tempo engadido que decretou Bernardino. Valerón con Jesús Muñoz.
na banda Iván Carril, o caneo de Jesús Muñoz, a recuperación de Xavi Seco. E aquí se pon o punto de final a esta edición número 16 do trofeo Xoán Acuña, edición que se eleva o conxunto deportivista e que entregará o propio fillo de Xoán Acuña e o presidente do Deportivo, Augusto César Lendoiro, que se achegan agora mesmo cara ao centro do campo con ese trofeo que levou o Deportivo. Será recibido polo home que rematou como capitán no encontro por Juan Carlos Valerón. Lembramos a secuencia de resultados. No primeiro partido de 45 minutos, o Birmingham vencía o Deportivo B por 1-0, gol conseguido de penalti por Forchel. No segundo partido, o máis atractivo dos tres, sen dúbida, o Deportivo vencía por 2-0 o Birmingham. Goles conseguidos por Luque e por Momo. En este terceiro partido, o Deportivo gañou o seu filial, o Deportivo B, o Fabril, por 2-1. Goles do Deportivo por Ramón Esenel e do filial do Fabril, conseguido por Efrén. Aí teñen a Juan Carlos Valerón recibindo o trofeo. 10 das 16 edicións que se quedaron na casa, que son pro Deportivo, non gañaba desde o ano 2002. E Juan Carlos Valerón, que celebra o trofeo, que vai a posar co resto de compañeiros. Aí temos o Xoán Acuña, que se queda unha temporada máis en Riazor. Algo máis a pé de campo, Isabel? Pois os xogadores do Deportivo fan agora a foto de familia con ese trofeo Xoán Acuña, e o décimo que le van, o que quedan nas vitrinas da casa. E agora mesmo a concentrarse xa no próximo partido, que xa é unha competición seria e no que o Deportivo se xoga ese pasa UEFA. Será o martes, diante do Olympique de Marsella. Será a final da Copa Intertoto. Con esa imaxe de Dani Mayo, despedimos a transmisión. Que teñan unha boa noite.